Segredos do arquivo. Hoxe asistiremos a un preito do século XIX sobre o uso dunhas barcas no río Miño. En 1787, unha gran crecida do río Miño destruíu a ponte construída no lugar de Belesar. As parroquias dun e do outro lado, en Chantada e no Sabiñao, quedaron así illadas e o camiño usado desde antigo por veciños e maragatos inutilizado. Esta ponte era propiedade do conde de Lemos, quen cobraba dereitos de paso aos transeúntes. O conde non a reparou e perdeu os seus ingresos, pero os veciños do lugar perderon algo máis importante. Non podían pasar as súas terras para atender as súas viñas. Que facer? Un grupo de veciños, entre os que destacaban os señores das casas de Mourelos e Fondo da Vila, Antonio Arias e Francisco Xavier Somoza, xunto con Manuel Villacé, buscaron unha solución a este problema. Entre os tres, aprontaron os seus diñeiros para construir unha barca que atravesase o Miño polo mesmo lugar no que se atopaba a ponte arruinada. A zona escollida era estreita, pero con abundante caudal, polo que cederon tamén parte dos seus terreos xunto ao río, para proporcionar, ademais, un embarcadoiro máis seguro. Habitantes da zona, viaxeiros e comerciantes usaban de tal embarcación para cruzar e transportar as súas mercadorías e cabalerías sobre o río. Este servizo, segundo aseguraban as testemuñas, era gratis para os veciños que acudían a coidar das súas viñas. Os tres homes atendían as reparacións e o bo estado da barca. Mesmo a destruíron cando os invasores franceses chegaron ao territorio para evitar o seu paso e despois reconstruírona de novo. Así transcorría o tempo, en paz e armonía, ata que en 1809 outro grupo de veciños, comandados polo xuíz do lugar e polo párroco de San Paio de Diomondi, deciden construir outra barca e botala ao río. Antonio Arias e os seus solicitan á Real Audiencia de Galicia un auto ordinario, documento xudicial que protexe a posesión dun ben ou dun dereito. Argumentan que eles foron os primeiros en poñer a barca no río, que as terras por onde se chega ata ela son da súa propiedade e que só desviaron un pouco o camiño real, que antes conducía a ponte, para facelo baixar ata o río. A isto o párroco Miguel Rodríguez Guerra responde dicindo que o río Miño é de libre circulación e que el e outros sacerdotes necesitan a súa barca para levar asistencia relixiosa aos seus fieis. Ademais, di que o camiño real chega ata a adega do ilustrísimo señor bispo de Lugo e que este o reparou ás súas expensas e que lle parece que tamén axudaron en algo os veciños do coto de Diomondi. Tamén intervén o propio bispo de Lugo, señor xurisdiccional da zona, quen demanda para sí a metade do río que linda co coto de Diomondi. Di que reparou o camiño real con moitos gastos e dispendios, co fin de proporcionar aos transeúntes a comodidade de subir e baixar a grande costa que ali hai, con cabalerías e aínda con carros e bois. Os veciños dunha e doutra beira do río aseguran que isto é certo e engaden que grazas a este arranxo poden chegar coa uva á adega do bispo, en Codos de Belesar, machucar ali o viño e baixalo despois ata o embarcadoiro. A Real Audiencia ordena investigar o asunto para discernir quen ten dereito a navegar polo río, pero ante a parcialidade dos peritos e os intereses do bispo, envía a José López Cotón, escribán de recoñecida integridade, para investigar o caso. Cada parte presenta as súas testemuñas, e todos coinciden en que a primeira barca foi a de Antonio Arias,
que levaba xentes e cabalerías, que a manexaban dous barqueiros con grandes remos, que embarcaban e desembarcaban nas terras dos señores de Somoza e Villacé, que a segunda a construíron os xuízos párrocos para atender aos seus fieis de ambas as dúas beiras. Tiña os remos aínda máis grandes, o que, segundo algúns, causaba gran perigo ao cruzarse as barcas, polo angosto do paso e a velocidade da auga. A Real Audiencia manda reter as barcas ata que non se decida quen pode usalas. A de Antonio Arias confíscase e encadéase a un amieiro, pero a do xuíz e os sacerdotes escapa a este control e continúa transportando persoas e mercadorías, mesmo durante a noite. Esta situación impedía ao perito de Antonio Arias e ao escribán encargado de investigar poder recoñecer as zonas de amarre, xa que os barqueiros do sacerdote se escondían para que non lles visen atracar nas propiedades dos demandantes. O xuíz de Asma tivo que mandar unha orde para que os barqueiros colaborasen. Testemuñas, peritos, queixas, oficios, autos que seus non cobraban, que os outros sí, e a madeixa vaise embrollando cada vez máis. Despois de revisar todas as declaracións e partindo da base de que o río Miño é de libre circulación, a Real Audiencia sentencia en xaneiro de 1811, 2 anos despois de comezado o preito, que non há lugar ao Real Auto Ordinario solicitado. Iso sí, condénaos a todos a pagar as custas de tan dilatado proceso e obriga ao xuíz do lugar, alabardeiro da Real Audiencia, a volver a Coruña para dedicarse aos seus labores e deixar de estorbar no seu pobo. Este expediente chega ata os nosos días conservado no fondo da Real Audiencia de Galicia, coa asignatura 12.517-16.